Algo gallego e... Falase máis galego aquí, en sí, Cangas. En Cangas casi nadie habla gallego. Cangas é máis cidade, máis... Sí. Máis urbanización. Sí. Somos desde o monte. Da illa... As rapazas, a maioría falan en galego. Sí. En galego... Quen? No, as rapazas en castelán. Rapaces en castelán, sí, sí. sí. Home. Porque esa parece así unha lingua máis aí pija e tal. Claro. Eu si teño fillos, vou senón un enseñar par de galego surras. desde pequenos. A meus primos e todos pequeniños sempre lle ensinaron a falar galego. Ahora empezar a ir ao colexio deixaron de falar galego, empezaron a falar castellano. Yo soy castellano, porque como hablas tú va a ser... Claro. Como hablar ellos. Útil. El castellano. Castelán. Castellano. Sí, porque... Vaise perdendo. O galego si estás perdendo. Penso. Que hai en galego? Non hai nada, nin un menú dunha cafetería, nin os cartéis, nin nada. A maioría das cousas ou están nos dous idiomas ou só en castelán. Música, por exemplo, música en gallego para a juventude apenas hai. O que hai máis ou menos son cancións ou xa moi vellas ou gaitas. É que a mí non me gusta ese Os estilo. Tamén non hai que non é. Que hai xente que dice igual é porque é en galego, porque a música en galego, por iso non tal. Non, non a valoras. Non, é que a mí non me gusta ese estilo. E pois tamén estamos oindo sempre música en castellano, é o que ois por aí. As emisoras así máis importantes, pois claro, é todo en castellano. Os libros de instruccións dos electrodomésticos, as cajetillas de tabaco, en general todas as cousas que se compran. O que non hai é ciencia en galego. Hombre, si el marca viniera en gallego igual... Sí, claro. Bueno, y yo toqué una base. El de Portelo, El de Portelo, pero aún así no viene en gallego. A veces sí. La portada de La Voz, el día de las letras gallegas, que viene la portada en gallego. ¿Cómo se va a tocar? No, viene todo el periódico en gallego. No, viene la portada. No, todo el periódico. El único periódico que conozco que es en gallego es el que reparten gratuito. ¿No? El Lunes a ver. El AVE. Sí. No, el Lunes a ver. El Lunes a ver. Es el único que conozco y para eso, o sea, no lo pillo nunca. Estás enfocando tanto a normalización lingüística cara a literatura, cara a promoción cultural humanística, que se está a perder o que realmente o que cría o progreso na sociedade, que é a ciencia e a tecnoloxía. Non hai nada en galego. Si falamos en galego, si temos certa vergonza, certo pudor a decir tonterías en outros idiomas que non controlamos, pois a min pareceme ecolóxico é que faigamos a maior parte das nosas letras no idioma que dominamos, non sei. Desde un punto de vista económico tamén, algo rentable, ao fin ao cabo. Rentable, sí. Rentabilísimo. Estamos orgullosos de cometer un suicidio comercial. Non sei de que grupo punk é eso. É que igual que cando nos fan a entrevista, non? O de, por que cantáis en gallego? Que, o que dicimos sempre, non? É porque non lle preguntas a un tipo de que canta inglés, que vive aquí... Sí, parece que o normal é outro. Claro. Hai unha cousa peor aínda, que é cando che dicen "Cuándo vas a dar el salto al castellano?" Condiciónate na medida de que non tes moitos referentes aos que tirarte, é certo. É que en parte porque estás moi afeito a escoitalo, en parte porque realmente é un idioma que ten, as palabras teñen unha ou dúas ou tres sílabas e riman todas, o inglés é moito máis fácil. Sí, eso é verdade. En ese sentido, tamén hai que dar unha volta, pero eu é que insisto, para decirle a mi tujón, é que me queda na casa. Sí, sí. No, pero parece que tamén hai como unha, ou se di que hai unha temática en galego, non? Ou polo menos da música en galego. Sí, eso é verdade. A revolución, non sei, denuncia, rebelión ou unha historia máis... Non deixa de ser outro estereotipo. O folclore. É outro prexuízo, non? Claro. De que só pode haber en galego pois letras que falen, bueno, pois letras máis ben folcloristas ou letras de corte reivindicativo, non? Entón... Pois eu reivindico o meu dereito a decir tonterías en galego tamén, se me dá gana. E dis abondas. E digo abondas, además. Unha lingua que só te os falantes nativos non avanza. Chámome Lili, eu son coreana, teño 21 anos y vivo en Santiago de Compostela. Llevo viviendo ahora 6 meses y pico.
y soy estudiante de intercambio. Estudio filología hispánica. Para elegir mi carrera español, tengo dos causas. Primero es mi profesor gallego y segundo es Oreja de Van Gogh. Cuando escuché la música de Oreja de Van Gogh, me emociono y decidí venir a España. Y mi profesor gallego también me ayudó a elegir esta ciudad. O voluntariado consiste en poñer en contacto persoas que non falan galego con persoas que se falan durante un período de 3 meses, a razón dunha hora por semana. As clases teñen un carácter eminentemente práctico. Bueno, clases se lles pode chamar así, non? Que son, pois, de eminentemente conversa. Teu pai a que se dedica? Mi papá, meu pai é bancario. Bancario. E tua mãe? Miña mãe é ama de casa. Ama de casa. A miña intención era, sobre todo, que se habituase un pouco á pronuncia do galego, que lle fora entrando polo oído, ou seja, aínda que non acabe despois falando, porque en 3 meses, sendo realistas, é moi complicado, pero sí que, polo menos que sí que o entenda. Entón, que é o máis difícil, primeiro, entender un idioma. Como se dice isla en gallego? Illa. Illa. Algunas... Son algunhas illas. Son algunas illas. Lo que pasa es que no lo sabía que hay 2 idiomas en Galicia, pero llevo viviendo en Galicia, tengo muchos amigos gallegos, pero para saberlos, para conocerlos mejores, pensé, necesito gallego más para conocerlos mejor, y además yo estoy en Galicia, entonces es normal aprender gallego. O voluntariado es así xente de aquí de... Somos xente de España ou máis de fora, así Erasmus? Dos aprendentes, a maior parte son de xente do Estado español, mormento cataláns, que creo que son a maior, por orixe son a maior parte catalán falantes, e tamén hai persoas como Lilian, que ven de Corea, hai tamén de outro punto de España, como tú, que ves de Madrid, tamén hai xente de países latinoamericanos e tamén do Magreb. Ti que tal con el galego? Eu pouco a pouco vou facendo, a verdade é que a xente di que vou mellorando, mas tamén é verdade que cando cheguei a unha universidade colleu clases desde o primeiro día. Eu que sou castelana falante, entendo moi ben o galego, pero despois agora que tomei a iniciativa de quererlo falar non era tan fácil como parece, ¿no? Dende o principio. Parece que te vas a soltar e xa, e non é así. Na verdade é que para levar só un ano aquí, que a verdade é que falas moi ben. Mais ou menos. Cóstame o xa, o fonema xa, que mo dicen para... Unha das cousas que va moi ben é ver a televisión galega ou a radio galega ou ler os periódicos en galego, porque moitas veces é eso, que a cantidad de información que recibes en castelán é tan grande, é tan numerosa comparado con a que recibes en galego, que é moi difícil aprender el galego. Para mí o problema básico é sentir o idioma na rúa, con a xente, ¿no? Se a xente falara máis, creo que é máis fácil manter unha conversación, porque eu falo galego con a xente que me fala galego, pero quero dicir que si a lo largo de un día non te atopas a moita xente que te fale en galego, é máis difícil engancharte al idioma. A mí pasoume moitas veces de ir nun bar e falar en galego. O mellor sempre é entrar con un bos días, entón elos poden pensar que tires galego. E a primeira vez falanche galego, logo, cando ven que ti non falas moi ben o galego, falanche castelán. E ti continúas falando galego e dices, pode ser que non fale galego este camarero ou esta persona. E logo xírase no seu compañero e fala galego, entón ti dices,
Fálame galego, a mí é un problema que tamén pasa nos países cataláns, algunhas partes máis, algunhas menos, que é o problema de que a xente ten unha